están con la red horizontal de saneamiento. Sí, eso era bueno. A verdad que temos uns planos de tamaño grande que está entrando aquí, esta nova escaleira, nos estamos por aquí, jardín e iluminación. E estos son 1000 metros cuadrados? Non, isto de máis, o centro completo pode andar esa área da esa zona de aí. Sí, que é o que ten a iluminación. E despois tamén hai que facer unha cousa, unha novedade que non estaba prevista, que é unha rede separativa xeral docentes do proxecto. Agora se está a cambiar, está facendo alguna modificación, entonces se trata de condicionou a licencia a facela, que é unha cousa razonable. É o que se está facendo agora. Esa é a clave, que este en paz. Ten que estar seguro. Si, home, vamos. O novo proxecto é a parte máis complexa do asunto. O resto, iso que quedará ben. Sí, pero está feito. Aquí, e despois a distribución das aulas son estes dous corpos que van por ali e por alá. O sea, é aí. Sí, de aquí para alá. Isto queda máis cómodamente colocados. Aquí o problema máis importante que temos son aquí non é un mollado. Vale, que non formar. Bueno, bos días. Este instituto, o Instituto Luís Seoane, é un dos máis grandes de Galicia, por suposto de Pontevedra. Ten máis de 1100 alumnos matriculados e as perspectivas de dinámica de alumnado pois son positivas. Por este motivo estamos a levar a cabo pois unha ampliación do seu espacio físico, máis de 1100 metros cuadrados de novas aulas, de novos espacios educativos, para dar cobertura, dar acollida, pois aos novos ciclos de FP que se poden implementar e tamén para dar cabida pois ao incremento do alumnado en secundaria e bacharelato. Estamos a falar de unha obra que vai a supor un investimento de en torno a 730.000 euros que ven de comenzar nestes momentos e a nosa idea é que este rematada para o inicio do curso do ano 23, é dicir, que se vai a desenvolver durante todo este curso académico e por as características arquitectónicas sin ningún tipo de inxerencia ou de problemática co desenvolvemento ordinario do curso. É un investimento significativo que se fai na cidade de Pontevedra e que se suma a outra serie de inversións que se están a levar a cabo. De feito, nestes momentos temos na cidade de Pontevedra en torno a 10 grandes proxectos educativos que supoñen un montante, en diferentes fases, un montante de máis de 10 millóns de euros. Con isto que queremos e pretendemos é que mellorar as instalacións educativas, dar resposta ás demandas existentes de alumnado, de novos ciclos de FP, é dicir, a todo o que se precisa, e tamén mellorar as instalacións, levando a cabo, en algúns casos, medidas de eficiencia enerxética que van a contribuir a reducir os consumos. Temos grandes proxectos en marcha, os xa coñecidos, por exemplo, no Valle Inclán, a rehabilitación integral, tamén a ampliación do CIF Caldo Soroza, no Xunqueira tamén unha ampliación significativa, e nesta, pois, como xa dixen, máis de 1000 metros cuadrados para construir espacio para novos grupos educativos. En total, na cidade de Pontevedra estamos a falar de 10 millóns de euros en 10 proxectos de certa envergadura e a isto se lle suma, pensando na eficiencia enerxética, o incremento económico que nos orzamentos deste ano, nos orzamentos do 23, que se están tramitando neste momento, vamos a facer para gastos de funcionamento. Un incremento superior ao 7%, que entendemos que é necesario para manter as condicións de confort térmico nas aulas, pois neste inverno que se presenta, onde todos sabemos que ten habido un incremento sustancial dos precios dos suministros enerxéticos, co cual se facilitan aos alumnos, aos centros educativos, unha cantidade económica que está, como xa digo, incrementándose sobre os acumulados dos anos anteriores en un 7,5%, que estou seguro que os directores van a agradecer porque van poder facer as súas contas dun xeito moito máis folgado.